La celebración del Día de Galicia, cada 25 de julio, coincidiendo con el Día del Apóstol Santiago, surge de una reunión de las Hermandades da Fala que determina que esta festividad se celebre cada año a partir de 1920. No será hasta 1979 cuando, por decreto de la Xunta de Galicia, se establezca como fiesta oficial de la Comunidad Autónoma de Galicia. Los ourensanos se suman en esta jornada el sentimiento de pertenencia a la comunidad gallega, con unos valores culturales y de identificación propios. É un día moi especial para cualquera galego e tamén para nós que somos gaiteiros e vamos representando parte da nosa cultura, non? Ca gaita e co noso instrumento nacional, pois ter un día tan fermoso como a doxe, que ademais acompáñanos e que podemos disfrutar. Pues el Día de Galicia es lo más importante que tenemos los gallegos. Celebramos nuestro patrono, no solo patrón de Galicia, es el patrón de toda España, y en Galicia fuimos los predilectos que él vino a descansar a Galicia. Home, há unha reivindicación sobre o lugar onde vivimos, pouco máis. Pouco máis, quizá por meus poucos estudios. Pois arraigo a nosa terra, non sei, añoranza, sobre todo este é un día moi significativo, porque creo que para a xente que está fora, os emigrantes. É un día, pois, os que estamos aquí, bueno, vivimos de outra maneira, non? Eu creo que os que están fora por motivos laborales ou por motivos que sean, son os que máis o viven, máis o añoran. La jornada festiva en Ourense estuvo marcada por la presencia de sol y unas temperaturas agradables, que permitieron que fuesen muchos los que se sumasen a la celebración en las calles de la ciudad, entre ellas las del barrio de Aponte, que acoge sus fiestas patronales en honor al apóstol Santiago. Jesús Vázquez y Pepe Araujo también tuvieron unas palabras con respecto a la celebración de este día. Bueno, é o día noso, é o día tamén, Santiago Apóstolo é o patrón tamén de España, non? Sempre digo mesmo, son ourensán, son galego e considérome tamén español, non? Pero sí que é certo que en Galicia o Santiago Apóstolo ten un especial, unha especial forza, un especial sentimento. Eu que tiven tamén o prazer e o honor de ser, neste caso, membro do Goberno da Xunta, pois sempre foron momentos moi bonitos, non? Pero en todo caso é un día de unión e eu creo que hoxe deberíamos todos estar unidos en torno a unha palabra e a un sentimento, que é Galicia. Pois para min é o día que de algún xeito significa bueno, aproximarse ao sentimento ese que temos, non? De pobo especial, de pobo único, de pobo con as características que o definen como exclusivo, non? Ese día tan bonito, non? O marxe da cuestión religiosa, o Día de Galicia é ese gran día, non? Que nos une a todos, non? De diferentes formas de pensar, cada un o vive dunha forma diferente, tamén é certo, pero en todo caso nos une a todos, non? É un sentimento común.